os plugins VST basicamente son aplicacións que se utilizan en producións musicales, basicamente son ferramentas virtuales que os produtores poden empregar nos seus proxectos para crear música, no? Neste caso, eu particularmente dedicome ao desarrollo, o desenvolvemento deste tipo de aplicacións. Para min pareceme algo totalmente revolucionario porque era algo que non existía previamente. O sea, non hai ningún plugin en todo o mundo co que ti podas simular unha gaita galega, nin un tamboril, nin unha pandereta. Non tiñamos nada así, que vamos, que che dou todos os meus parabéns. Hai que promovelo, deberías levar todos os premios cantos hai de cultura, porque isto vai levar o que é a música galega ata sitios inimaginables. Claro, o bo que ten este tipo de ferramentas é que nunca sabes onde poden chegar. Quero dicir, o bo, unha vez se suben á rede, calquer persona alrededor do mundo poden descargala e empregala nas súas mesturas. Por exemplo, pode haber un produtor en Bolivia, en Panamá ou en Portugal que igual o día de mañana atópase con Carmucha, ¿no? Que falaremos agora dela, ou con Breogán, descargalas, instalalas e empregalas nas súas producións. Dese xeito, pois, non só se fai que o produtor atope novos sons, non? Senón tamén se consegue que Galicia traspase fronteras e a cultura galega vaya moito máis alá de Galicia.